Vide vindo, vide vindo. Non me fagas agardar. E ai, vide vindo, vide vindo. Teño moito que contar. Bos días, eu son María da Pontraja, son contadora de contos e quero mandarvos nestes días de corentena un saúdo moi grande a todas as forzas que se poden mandar desde aquí, desde a Pontraja hasta Fene, así, para que esteades o mellor posible e o máis animados, porque, como di miña avoa, os días son longos, pero os anos son pequeniños. E en nada, xa me tedes aí, porque o 4 de decembro estarei en Fene contándovos contos. Xa vos dixen que teño moito que contar.